O Carballiño afronta a mellor época turística con altas temperaturas e a piques de comezar a programación da Festa do Pulpo. A parroquia de Garabás en Maside celebra mañá a 24ª edición da súa Festa do Chuletón. O Consello Regulador do Ribeiro emprende un ano máis o seu operativo de control con auditorías de viñedo. O Club Deportivo Arenteiro enfróntase ao Tarazona como visitante no primeiro encontro da tempada. Ola a todos, moi boa noite. Como xa saben, o Carballiño xa está ateigado de turismo e aínda estamos a piques de comezar coa programación forte, a que será a da Festa do Pulpo. A vindeira semana xa comezaremos con algúns deses pequenos pasos de actuacións de cara a eses pratos fortes. Comezaremos sobre todo esta fin de semana co Festival de Habaneras e a vindeira semana xa teremos xornada para pequenos, entre outras cousas. Contámoslles máis. O Concello do Carballiño afronta a mellor etapa turística con pleno rendemento na Oficina Municipal de Turismo, que estará aberta de martes a domingo en horario de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 da tarde a 8 da noite. Os xoves ofertan unha visita guiada ao Templo da Veracruz en horario de 10:15 a 11 da mañá, previa reserva gratuita na propia oficina. O Museo Etnográfico do Arenteiro tamén permanecerá aberto de mércores a luns en horario de 11 da mañá a 8 da tarde. Debido ás actuacións contempladas no Plan de Sustentabilidade Turística, os bungalós permanecerán pechados este verán. A programación cultural tamén acompañará a chegada de máis visitantes, e máis aínda cando estamos a piques de comezar coa programación da Festa do Pulpo a vindeira semana, con especial protagonismo para os máis pequenos. E tamén cunha mostra de viños que será a novidade para culminar a dedicación deste ano á denominación de orixe Ribeiro. Empezamos coa Semana Grande para pequenos, actividades infantís, do 30 de xuño ao 2 de agosto. Andaina nocturna, os petrolíferos do Cangués, polo centro de estudios Chamoso Lamas. Logo temos unha novedade que vamos a facer aquí unha mostra dos viños do Ribeiro, que vamos a facer aquí na Plaza Maior, cunhas carpas, cunhas jaimas, tendo esa suerte de ter 6 ou 7 bodegas que vamos a ter presentes, unhas jaimas que verdadeiramente vai ser unha novedade. Despois xa vos vou a enseñar a copa do viño que diseñamos, que verdadeiramente tamén é maravillosa. Vai ser sábado e domingo, día 3 e día 4, de 12 horas a 21:30, tanto sábado como domingo. Vai estar tamén con ambiente musical. Vamos a ter un grupo de animación musical Os Viruxes, con concerto tamén de Isidro Vidal, o propio sábado día 3, e o día 4 tamén finalizaremos con un concerto de Hechizo de Nora. E dende a Axencia de Doazón de Sangue recordan a importancia de facer doazóns, sobre todo nestas fins de semanas especiais con moitas viaxes, e así garantir as reservas dos hospitais. A Axencia de Doazón de Órganos e Sangue lembra a necesidade de doar sangue nos días previos á fin de semana longa de xullo, xa que cada día son necesarias entre 400 e 500 doazóns de sangue para posibilitar o desenvolvemento do intenso labor asistencial dos hospitais. Ao longo destas semanas, unidades móviles estarán a realizar campañas de doazón de sangue en máis de 30 concellos, co obxectivo de facilitar o acceso ao xesto solidario da doazón. A2 quere destacar a importancia de aumentar a participación nas campañas de doazón de sangue nos meses de verán, período especialmente sensible, xa que os meses de verán presentan dificultades engadidas para manter un volume estable de doazóns necesarias para manter o intenso labor asistencial dos hospitais.
E no eido cultural tamén lle recordamos que aínda teñen tempo para presentar a súa candidatura ao concurso de temática libre da Asociación Fotográfica O Potiños. Recibirán fotografías ata o 15 de agosto. A Asociación O Potiños presentou unha nova edición do seu concurso de fotografía con temática libre de cada verán. Conta coa colaboración do Concello do Carballiño e do Centro Comercial Aberto, quenes contribuirán tamén cos premios para as mellores fotografías. Presentamos o concurso fotográfico, que sen dúbida é un estímulo para todos os amantes da fotografía para que podan traballar e expoñer e competir cos seus traballos e, de logo, pois nós despois tamén poder disfrutalos plasmados xa nas diferentes exposicións que se realizan. Eu penso tamén que é un bo exemplo de traballo colectivo, tanto por parte de Potiños como tamén por parte do Centro Comercial Aberto, a quen tamén lle agradecemos o traballo que leva realizado neste tempo. Este fin de semana, sin máis, tamén fixeron unhas actividades, agora vémolos tamén implicados na vida cultural da vila como veñen facendo nos últimos tempos. Eu penso que lle hai que agradecer tamén esa implicación, que eu penso que todo isto nos leva a que teñamos unha vila máis dinámica, unha vila atractiva e, dende logo, un referente cultural que é importantísimo para nós. Facer moi ben en colaborar con todo o que fai Potiños. Bueno, enhoraboa a todo o grupo, por suposto, pero, bueno, especialmente a Manolo, ou encabezado por Manolo, porque, bueno, xa sabemos o que é Manolo para esta vila, sempre innovando, sempre facendo cousas polo vendo en todos os marcos. Falamos de cultura, de deporte, de absolutamente todo. Entón, enhoraboa, Manolo, sigue así e nada, nos colaborando, por suposto. Neste caso, pois, co segundo e co terceiro premio, e agora explicará Manolo a parte técnica do concurso, pero, bueno, creo que, como sempre, nos últimos anos, son 300 euros, 200 po segundo, 100 po terceiro, e sempre, como sempre, en forma de vales de compra para que repercuta nos nosos socios. Entón, bueno, Ata o vindeiro 15 de agosto, data límite, todas as persoas maiores de 14 anos poden participar con ata 3 fotografías. As bases completas están para a súa consulta nas redes sociais da asociación e tamén na súa páxina web. O tema das imaxes será libre, pero non poderán ter sido publicadas previamente nin presentadas a outro certame. O presidente da entidade cultural, Manuel Blanco, asegurou que en pasadas edicións chegaron fotografías de moitos puntos de España e tamén de fora. O ano pasado presentáronse cerca de 250 fotografías de toda España e de fora de España, porque hubo fotografías desde Panamá hasta Venezuela. Como sistema, é un sistema moi sinxelo, porque é un sistema que se fai a través da páxina web que temos, que é potinos.com, pois o fotógrafo non lle costa nada en enviar as fotos vía digital, poñendo o seu nombre e a dirección, e un teléfono de contacto, un email, e, polo tanto, a xente anímase moito máis, non? Desde aquí animamos a que tamén a xente do Carballiño, a xente amante de fotografías, que participe, porque sempre é moi interesante. O tema é libre, quero dicir que o concepto de fotografía é o que lle guste, o que faga. E este ano o ano pasado tuvemos un pouco de polémica ca fotografía ganadora que está aquí, que é de Javier Arcenillas, que este é un fotógrafo profesional que se dedica a facer moitas cousas, pero entre elas tamén a presentarse a concursos. Entón, pois, había certa polémica en cuanto a que algunha xente que se presentaba decía: home, non é o mismo trato, o mellor ter que pelear con fotógrafos profesionales e toda esta historia. Entón, este ano tuvemos ao mellor unha pequena discusión, si pechábamos un pouco a participación a fotógrafos profesionais, pero, bueno, ao final impúxose a lógica, seguimos como estábamos, porque creo que si queremos darlle maior pulo e maior interés e maior calidade incluso ao concurso, ten que estar aberto a toda a xente, non? E mañá xoves, día festivo, o Día de Galicia, Garabás, no Concello de Maside, celebra a 24ª edición da súa festa do chuletón. Todo un éxito, así poderemos degustar pezas de ata 650 gramos. A parroquia de Garabás, no Concello de Maside, acollerá mañá xoves xornada festiva polo Día de Galicia a celebración dunha nova edición da Festa do Chuletón, que xa alcanza a número 24. Todos os asistentes poderán degustar esta exquisita carne, con cada chuletón de 650 gramos, patacas, pementos, pan e viño. Mentre se desenvolve o xantar, gozarán da actuación dun grupo musical.
Este xantar só se sirve baixo reserva e o prazo de venta de tickets xa rematou esta semana. Preto dunha trintena de veciños son os encargados da organización, que resulta todo un éxito e que ano tras ano acolle un número maior de persoas. A festa desenvólvese precisamente nunha parroquia na que antes había moitos tratantes de gando, que se dedicaban a mercar animais en diferentes aldeas, ben para sacrificalos ou vendelos en feiras nunha ampla zona onde adoitaban traballar. En o Ribeiro, a denominación de orixe acaba de comezar unha serie de auditorías de viñedo, previas así á etapa de vendima para saber cal é a calidade do viñedo e da uva e contabilizar máis ou menos cal será a previsión de recollida para esta vendima. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro, como máximo competente no control e verificación da uva que entra nas adegas rexistradas neste organismo, deu comezo este mes a un operativo de inspeccións a través de auditorías nunha mostra representativa de viñedos inscritos no rexistro do Consello. Dende este mes, como ven realizando nos últimos 6 anos, levaránse a cabo inspeccións de viñedo nas fincas de viticultores. Estas accións servirán para valorar o estado actual dos viñedos, así como para facer unha aproximación da colleita para a vendima deste ano. Durante os últimos 6 anos leváronse a cabo alrededor de 900 inspeccións. Este tamén está machacado por la... En os deportes, o Club Deportivo Arenteiro xa coñece cal será o seu primeiro rival desta nova tempada de Liga. O 25 de agosto comezan con esta nova etapa e farano precisamente como visitantes fronte ao Tarazona. A Primeira Federación celebrou o sorteo do calendario para o comezo da próxima tempada 2024-2025. Neste caso, o Club Deportivo Arenteiro coñece xa o seu primeiro rival, ao que se enfrontará ademais fora da casa. O 25 de agosto abre esta nova etapa contra o Tarazona. O segundo encontro xa será na casa, recibindo en Espiñedo a Cultural e Deportiva Leonesa. E tamén coñecemos cal será o último encontro que se pechará así a tempada de Liga o día 25 de maio de 2025. O 11 carballiñés enfrontarase ao Gimnàstic de Tarragona. Justo un mes después de que terminase la temporada 2023-2024, extraído el número, ya tenemos calendario en el grupo 1 de Primera Federación. Repasamos primera y última jornada para debutar próximo mes de agosto. Todavía en época estival, 25 de agosto con estos partidos: Cultural y Deportiva Leonesa, Club Deportivo Lugo en el Reino de León, Sociedad Deportiva Ponferradina, Real Sociedad de Fútbol B en el Toralín, Sociedad Deportiva Morevieta Gimnástica Segoviana Club de Fútbol en Urriche, Club Atlético Osasuna B Zamora Club de Fútbol, Pamplona Fútbol Club Barcelona Athletic Real Unión Club, Gimnàstic de Tarragona Ourense Club de Fútbol en el Nou Estadi, Sociedad Deportiva Tarazona Club Deportivo Arenteiro en el Municipal de la localidad aragonesa, Real Club Celta Fortuna Baracaldo Club de Fútbol en Vigo, Athletic Club B Fútbol Club Andorra en Lezama y Sestao River Club Unionistas de Salamanca Club de Fútbol en Las Llanas. Jornada 1, habrá 9 meses de competición para terminar en la jornada 38ª con estos enfrentamientos: Athletic Club B, Real Unión Club, Sociedad Deportiva Morevieta, Club Deportivo Lugo. Siguiente encuentro entre el Club Atlético Osasuna B, Ourense Club de Fútbol, Fútbol Club Barcelona Athletic, Unionistas de Salamanca Club de Fútbol, Gimnàstic de Tarragona Club Deportivo Arenteiro. Recuerden, calendario asimétrico: Real Sociedad de Fútbol B, Real Club Celta Fortuna, Sestao River Club, Sociedad Deportiva Ponferradina, Sociedad Deportiva Tarazona, Baracaldo Club de Fútbol, Club Cultural y Deportiva Leonesa Fútbol Club Andorra y Zamora Club de Fútbol, Gimnástica Segoviana Club de Fútbol, el derbi castellano y leonés en el Ruta de la Plata. Eso por lo que respecta al grupo 1.
O Club Deportivo Arenteiro comezou a pretemporada de preparación o pasado mércores día 17, contando xa cun plantel prácticamente cuberto, despois dun gran número de baixas. A última incorporación anunciada onte foi a de Diego Gómez, extremo cedido polo Club Deportivo da Coruña. Este novo equipo prepara a súa engranaxe para afrontar unha competición que será de novo complicada. Pues con mucha ilusión, con la ambición de continuar un proyecto tan, bueno, que viene haciendo las cosas tan bien, que cada año se va mejorando, que parece que no puede superarse y a la siguiente temporada lo vuelve a conseguir. Creo que el Arenteiro es un club que, ya digo, que cada año viene dando pasos, viene creciendo y así afrontamos la temporada, con esa responsabilidad de saber que tenemos que tratar de continuar con ese camino. E hoxe día 24 de xullo é o Día Mundial do Autocoidado. Día Internacional del Autocuidado. Busca promover e manter a nosa saúde física e mental coidándonos. Este día convídanos a promover estilos de vida saudables, hoxe e todos os días. Segundo un informe emitido pola Organización Mundial da Saúde en 2015, o autocoidado responsable pode previr un 75% dos casos de infartos e diabetes tipo 2, así como reducir os casos de cancro nun 40%. Invítanos a reflexionar sobre os nosos hábitos diarios para aplicar os cambios necesarios que favorezan a nosa saúde física e mental. Te da una mayor capacidad para lidiar con los desafíos, una mejor... En canto á previsión meteorolóxica para mañá xoves día festivo, as temperaturas darán algo de tregua, baixando un pouco as máximas. No Carballiño, 13 graus de mínima e 33 de máxima. Na capital do Ribeiro, 17 graus de mínima e 36 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para os vindeiros días será de Lola Campos na rúa Calvo Sotelo número 16. Nos volvemos de novo o vindeiro venres con máis información. Desfruten desta xornada festiva de xoves. O Carballiño afronta a mellor época turística con altas temperaturas e a piques de comezar a programación da Festa do Pulpo. A parroquia de Garabás en Maside celebra mañá a 24ª edición da súa Festa do Chuletón. O Consello Regulador do Ribeiro emprende un ano máis o seu operativo de control con auditorías de viñedo. O Club Deportivo Arenteiro enfróntase ao Tarazona como visitante no primeiro encontro da tempada.